Ola, chamome Candela e este é o meu equipo. Este equipo se chama Os Azuguetes, está formado por Pedro, Diego e eu, e María. Vamos explicar a vida de Maruja Mallo nun visual thinking. Maruja Mallo naceu en Lugo, Viveiro, no 1902. Despois trasládase a Vilés polo traballo do seu pai e empeza en artes e oficios. En Madrid va a Belas Artes a estudiar arte. Y traballou revistas e despois da Guerra Civil foi a Portugal e de Portugal a Argentina e traballou de profesor. Logo volveu a España en 1965 e a España que había nacer non estaba preparada para recibir unha muller tan independente. Parte dos seus cuadros están no Museo da Reina Sofía, obtuvo moitos premios e morreu no 1996. Ola, somos os Gatos Bailarines e o noso equipo está compuesto por Inés, Antía e eu, Marco. Vamos a presentar a vida de Maruxa Mallo en un visual thinking. En 1902 naceu unha nena chamada Maruja Mallo. Naceu en Galicia, Lugo, en la cidade de Viveiro. Con a súa familia foi a Madrid e despois le deron unha beca para irse a París. Despois de París, volveu a España e huyou a Portugal da Guerra Civil e despois dun tempo foise a Argentina. Volveu a España e coñeceu o arte pop. A maioría dos seus cadros están no Museo da Reina Sofía. Logo pasou os últimos anos da súa vida nunha residencia de ancianos. Coa idade de 93 anos morreu. Buenos días, nós somos os perros fotógrafos formado por Nina, Álvaro, Mafalda, Victoria e os vamos presentar este Visual Thinking. Maruja Mallo naceu en 1902, Viveiro, Lugo. Pero despois, polo traballo do seu pai, trasladaronse a Asturias, Agnes. Pero despois de 20 anos, vanse para Madrid. Estudou na Real Academia de Belas Artes, onde empezou a ser unha gran pintora. Tamén deseñou a portada de revistas, foi escenógrafa, despois empezou a pintar surrealista e a Breton le comprou el cuadro por dinero. En 1963 volveu a España, pero tivo que fuxir a Portugal porque a guerra empezou en 1937. De Portugal viaxou a Buenos Aires, Argentina. Estivo ali 25 anos. Aos seus 37 anos empezou a pintar cadros pop. Regresou a España para quedarse definitivamente en 1965. Pintou cuadros geométricos. Murió en 1996.